A Armada cumpre un ano máis que a tradición e, como cada luns santo, está presente na cidade de Lugo para participar esta tarde na procesión da Virxe da Esperanza. O día comezou pola mañá cas tropas diante da Casa Consistorial e contou coa participación do deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera xunto con outras autoridades civís, militares e religiosas, así como o coordinador da Xunta de Confrarías e membros da Confraría da Virxe da Esperanza. O almirante xefe do Arsenal de Ferrol, Gonzalo Villar, pasou revista ás tropas antes de ser recibido polo alcalde Miguel Fernández. Despois tivo lugar o acto de homenaxe aos caídos. O rexedor e o almirante foron os encargados de depositar a corona. El Señor de la vida y la esperanza. A relación da Armada ca cidade de Lugo ten a súa orixe na Guerra da Independencia, cando o Tercio Norte tomou parte activa na defensa da cidade e derrotou as tropas francesas. Pero é dende mediados do século pasado cando os mariños ferrolás participan nos actos da Semana Santa lucense escoltando a Virxe da Esperanza de xeito ininterrumpido. Tras o desfile, a comitiva de autoridades subiu ao despacho do alcalde onde o almirante xefe do Arsenal de Ferrol asinou no libro de ouro da cidade.